En este vídeo vais a introducir análisis discriminante. Análisis discriminante es una técnica multivariante de clasificación. Con esta técnica, con este método, construimos un modelo que nos dé para un individuo dado una serie de características medidas por unas variables, cómo clasificarlo dentro de los grupos predeterminados, los grupos que existen a priori. Entonces, es una técnica de clasificación. Antes de empezar, voy a explicar algunas ideas sobre las técnicas de clasificación, puesto que en el mundo actual tienen mucha importancia. Todo lo que learning machine o deep learning, palabras muy de moda, en todos esos métodos hay una enorme cantidad de técnicas de clasificación y usanse continuamente. Entonces, las técnicas de clasificación son un caso particular de técnicas de predicción. Cuando intentamos predecir algo en estadística, en análisis de datos, puede ser una variable numérica, cuantitativa, así que es una técnica de regresión, o una variable cualitativa, es decir, pertenece a un grupo. Entonces son técnicas de clasificación. Análisis discriminante, predí a pertenecer a grupos, por lo tanto, predí variables cualitativas, es técnica de clasificación. En una técnica clásica con inconvenientes que, como por ejemplo las hipótesis de partida que necesita normalidad, etcétera, etcétera, o que restringe su uso. Ainda así sigue usando dentro de las nuevas técnicas, pero tiende a ser reemplazada por técnicas tipo regresión log y tprobit, que digamos sea o sea reemplazo estadístico más habitual. E xa a otros niveles, quizás fuera do ámbito de estadística, árboles de decisión e redes neuronais, que xa entran dentro do mundo do learning machine. Todas elas teñen en común que se dedican a predecir. Predecir pois, que un individuo, un elemento, vai estar dentro dun grupo determinado. Por exemplo, en empresas, se unha empresa vai quebrar ou se vai manter san, según as súas características. Calquera destas técnicas pode aplicarse para tomar esas decisións, para sacar esa información. Algúns conceptos que se manexan é a hora de medir a calidade da clasificación. Úsase matrices de confusión e tasas de acerto. Que é unha matriz de confusión? É comparar o número de acertos para cada un dos casos que temos. Por exemplo, se temos unha situación con tres resultados posibles, A, B e C, os valores reales, e facemos tamén tres estimacións, A, B e C, a matriz de confusión ten na diagonal o número de acertos de cada caso. P sub A, valores de A que acertamos, valores de B que acertamos, P sub B, valores de C que acertamos, P sub C, mientras que nas diagonais están os erros. Valores de A que predicimos como B, P sub B, valores de A que predicimos como C, P sub C, etc., etc. Entonces, esto danos una visión de en qué nos estamos equivocando cuando aplicamos o noso método a datos reales, o cal permite buscar correccións o permite mellorarlo. De forma máis global, tanto por cento de acerto, tasa de acerto, a diagonal entre o número total de datos e a proporción de acertos que temos nos casos preditos. Hai moitas máis medidas deseñadas para cando a clasificación é dicotómica, que é algo moi habitual. Por exemplo, o que se fai análise de clientes de un sitio web. Entra, compra ou non compra. Queremos predecir se compra. Estamos interesados en acertar os clientes que compran, según as súas características. Entón, neste caso, temos dos posibles resultados, 0 e 1. E o caso das empresas tamén, que dadas son as características, unha empresa esperase que quebre
ou non. Quebrar. Valor de interés, 1. Manténse, valor 0. Entón, temos unha matriz de confusión máis simple. Diagonal tamén acertos. Nas esquinas, a cantidade de erros. Temos tamén a tasa de acertos, proporción de acertos sobre os datos totais, pero ademais dos valores sensibilidade e especificidade. Se estamos interesados nunha categoría determinada, só se asocia co número 1, a sensibilidade e a porcentaxe de acertos que temos nos valores 1. Se estamos interesados nas empresas que quebren, pois estamos a sensibilidade será a proporción de acerto en empresas quebradas. Mentes que especificidade será o contrario, no outro valor, no 0, porcentaxe de proporción de acertos en empresas que non quebraron. Todas estas medidas aplícanse a predición. Pero, que se usa para predecir? Porque temos un grupo de datos cos que fixemos a estimación. Entón, podemos usar eses mesmos datos para facer a predición e contar os acertos. Isto ten un inconveniente, que dan resultados sesgados, posto que o noso modelo é mellor para os nosos datos, entón tenderá a sacar resultados mellores cos nosos datos que con datos independentes. De aí que interese facer a predición a partir de datos independentes, en lugar de usar os datos orixinais. Entón, primeira posibilidade, se temos un número alto de datos, máis de 100, suese considerar incluso valores máis grandes, pódense separar dúas sus mostras e traballar facer a estimación cunha mostra de adestramento. Adestramento é un concepto de learning machine. En estadística tenemos unha mostra para estimación e unha mostra para test, para facer a validación. Entón, temos dous grupos de datos distintos. Suele ser un 25-30% de datos para test. Entón, con eses non nos usamos para facer estimación. Usamos o 70% restante e, a partir dese resultado, aplicámoslo ao test e contamos o número de acertos ou calculamos os parámetros necesarios. Esa é a acción máis habitual, posto que habitualmente son ese ter datos suficientes. Pero que pasa cando non temos unha cantidade grande de datos? Como se pode probar con datos independentes? Posto que se prescindimos de un grupo dun 25-30%, entonces reducimos a calidade de estimación se non temos moitos datos. Hai unha técnica que se denomina validación cruzada, que consiste en sacar un dato do conxunto de datos. Facemos a estimación sen ese dato e, unha vez temos o modelo, predicimos o dato que sacamos. Repetimos o procedimento para todos os datos e, ao final, contamos a proporción de acertos igual que se fixéramos cos datos orixinais ou con súa mostras. Por exemplo, se tuviéramos 100 datos, sacamos un e facemos a estimación con 99 e predicimos o restante. Despois sacamos outro distinto, temos outros 99, unha nova predicción, etc., etc., e contando así a porcentaxe de éxitos. Vamos agora xa coa análise discriminante. Técnica de clasificación, clasifica individuos en grupos, predí a que grupo se asigna un novo individuo, pero tamén nos permite, despois de todo, unha regresión, estudiar como e en que medida se diferencian os distintos grupos, que variables influen nesa diferenciación. Entón, neste método, traballamos con variables explicativas, cuantitativas, numéricas, e intentamos predecir unha variable cualitativa. Os grupos verían determinados por unha variable cualitativa. No caso da quebra de empresas, temos, non sei, ROA, endebedamento, etc., etc., variables explicativas. E variable explicada,
unha variable con uns e ceros, na que unha é a empresa quebra, cero a empresa non quebra. A proposta da que partan ese discriminante é facer unha combinación lineal das variables que faga o que cumpla que sea o máximo posible a diferencia desa función, desa combinación lineal entre os grupos, que nos dean uns resultados para esa función distinto entre os elementos de grupos diferentes. Sen embargo, sea o menor posible as diferencias dentro de cada grupo. Ese é o objetivo co que se fixo análise discriminante original. Maximizar a diferencia entre os distintos grupos, pero reducir a diferencia dentro dos individuos do mesmo grupo. O número máximo de funcións discriminantes que se crean depende do número de grupos que teñamos. Vai ser sempre como moito m-1, ou seja, un número de grupos menos 1. E tamén está limitado polo número de datos. Se temos moi poucos, sean tantas como datos teñamos, pero iso non é habitual. Normalmente soemos ter, tendemos a traballar con máis datos que grupos, é o que ten máis sentido. Por lo tanto, o número máximo de funcións discriminantes que hai que construir é o número de grupos menos 1. Se temos dous grupos, necesitamos unha para distinguir entre eles. As hipóteses que se necesitan son, primeiro, normalidade. Normalidade para os datos en cada grupo. E ademais, a matriz de covarianzas deses datos deben ser as mesmas en todos os grupos. A hipótese de normalidade normalmente é bastante difícil de conseguir en todas as variables, pero é deseable de cara a optimización. Por exemplo, se se cumple, entón podemos calcular probabilidades de pertenencia a grupos, cousa que non se pode en caso de non cumplirse, por lo menos co que é a análise discriminante clásica. Ademais, as variables que se usen deben estar pouco correlacionadas e deben ter unha relación lineal entre elas. Entre elas e a pertenencia aos grupos. Ademais, os datos deben ser independentes. Unha mostra aleatoria simple para cada grupo. Ben, dado que buscamos unha combinación lineal, o sea, podes pensarlo como unha regresión de variables explicativas, cada unha delas vai necesitar un coeficiente. Temos que explicar e estimar un coeficiente para cada unha delas. E xa dixen que se facía maximizando a diferencia entre individuos, entre elementos de diferentes grupos, pero minimizando a diferencia entre individuos do mismo grupo. O sea, aumentando a variabilidade entre os grupos e reduciéndoa dentro dos grupos. Ao final, o que se acaba facendo é maximizar unha expresión que parte a partir dos datos, que mide a variabilidade dentro dos grupos e a variabilidade entre cada un deles por separado. Soluciona, crease un sistema a partir deso e os autovalores, cada un deles van nos dando os coeficientes de cada unha das funcións discriminantes. É simplemente por mencionar. Non entrarei dentro de resolver este tipo de cosas. Simplemente que coñezades o concepto. Eses mesmos valores que obtemos aí van nos indicar a importancia de cada función discriminante. A primeira función discriminante obtense a partir do primeiro autovector e ten un autovalor. Ese autovalor vai nos proporcionar a porcentaxe de discriminación que corresponde a esa función. A primeira é a maior, a segunda maior, etc. etc. Entón, según a importancia que teñan, manterémolos ou pararemos. Pódese facer a comprobación mediante o test de Barrett. Ver cando algún deses coeficientes, algún deses autovalores, non é significativamente distinto de cero. Sen embargo, xa non entraremos neses contrastes, senón
digamos a simple vista, un valor muy cercano a cero, ya recitaremos automáticamente sin necesidad de entrar en contrastes. Una vez tenemos feita a estimación, una de las tarefas que debemos realizar es mirar a calidad a su calidad, a calidad de un modelo que conseguimos. Hay dos posibilidades. Una es analizar a su bondad de ajuste mediante coeficiente de correlación canónico. Hay un coeficiente de correlación canónico para cada una de las funciones. Tiene una explicación semejante al coeficiente de determinación en la regresión. Calcúlase a partir dos autovalores asociados a cada una das funcións. É maior o do primeiro e vai se reducindo sucesivamente, igual que se reducen os autovalores. Quizás o máis importante, por ser unha técnica de clasificación, é o sistema de validación por tasas de acerto, usando a matriz de confusión xa comentada e a tasa de acerto. En o caso de que sea dous grupos, unha variable dicotómica, a sensibilidade e a especificidade. Unha tarefa previa na análise discriminante, porque tamén se realiza durante a estimación, é a selección de variables. Previamente, escollemos as variables importantes desde un punto de vista teórico. Estamos estudiando un tema determinado e a teoría dinos con que variables podemos traballar. Unha vez decididas esas variables, miraremos cales son as que discriminan ou as que diferencian entre os grupos que temos. Eso pode ser facer con a nova. Se a media das nosas variables entre os distintos grupos é distinta, é significativamente distinta, unha nova vai nos informar desa circunstancia. Entón, recitaremos aquelas que non discriminen suficientemente entre os nosos grupos, porque non nos van ser de utilidade. Aunque podamos ser un pouco flexibles e usar en medio nivel de significación 0,1, admitir algunha por encima, pero cercano, ou a nova indicarános que é máis difícil que esas non resulten de utilidade. Finalmente, unha vez que temos seleccionadas por criterios teóricos e por capacidade de discriminación, facemos estimación e imos comprobando que variables nos producen un maior ratio de acertos. Hai dúas posibilidades. Unha delas é usar unha técnica stepwise. A técnica stepwise é unha técnica clásica para en un algoritmo que comeza con unha sola variable, estima o modelo e despois vai seleccionando unha máis que pode ir quitando, poñendo hasta que chega un momento en que o modelo non mellora. Partimos dunha variable, intentamos mellorálo engadindo outra, e imos xogando con poñer e quitar hasta que chegamos a un modelo, o mellor modelo posible seguindo este método. O problema é que non é demasiado exacto, no sentido que se poden escapar combinacións, pero era o habitual nos momentos nos que costaba moito facer os cálculos nunha regresión. A día de hoxe, en vez de usar o stepwise clásico, o que se pode facer é simplemente calcular todos os modelos posibles e seleccionar dentro deles o mellor. O mellor é un grupo de mellores, según a interpretación que nos dea, quedarnos con algún deles, puesto que a diferencia entre os primeiros suele ser bastante baixa. Resumindo, como escollemos as variables importantes para noso modelo? Primeiro, sean as importantes desde o punto de vista teórico do que estamos a estudiar. Filtrados mediante unha nova. Primeiro, faise unha nova multivariante, unha nova, que nos diga se globalmente detectan diferencia. Se detectan, búscase particularizar con anovas simples para cada unha das variables que temos. Unha vez feito ese filtro, próbase con todos os modelos posibles e quedámonos con aqueles que teñan maior ratio de acertos. Entón, xa con cuestións a posteriori, xa temos, seleccionamos as variables, xa temos o modelo que consideramos apropiado, como interpretamos?
Hay distintas posibilidades. Primeira, os facer os coeficientes de correlación entre cada variable e os valores da función discriminante aplicados aos puntos, aos individuos. Mandar valores entre menos 1 e 1. As máis importantes son as que terán un coeficiente de correlación en valor absoluto máis grande. Entón, esas son as que máis relación teñen, as variables que máis relación teñen que as nosas funcións, cas que acabamos de estimar. Un enfoque cercano o que se fai cos coeficientes da función discriminante canónica estandarizada, que son os que só teñen a partir das variables tipificadas. Tamén as maiores son as que indican unha maior influencia na discriminación. Úsanse con variables tipificadas porque a dimensión das nosas variables vai influir. Unha variable que oscila entre 0 e 1000 vai ter uns coeficientes moito máis pequenos que unha que oscila entre 0 e 1. De aí que os coeficientes da función discriminante cos datos orixinais non sean útiles máis que porque nos indican o signo. Cos estandarizados si se pode comparar por tamaños. Finalmente tamén se usan os centroides dos grupos. Un centroide é un vector de medias aritméticas. Calcúlase para cada grupo a media aritmética das funcións de discriminantes. E según axúdanos a posicionar os distintos grupos en función das distintas funcións discriminantes. A interpretación farase ao final combinando a información que nos dan estes criterios. E de aí saberemos como influen as nosas variables nas diferencias entre grupos. Ben, hasta aquí análise discriminante lineal. Unha extensión é análise discriminante cuadrática. Na análise discriminante lineal hai combinacións lineais, ou sea, as variables en potencia 1, pero se poñemos variables en potencia 2, sería o que vale esta fórmula, pasamos a ter unha análise discriminante cuadrática. Ten a ventaxa de que é menos rígida, posto que un análise discriminante lineal é unha recta que intenta separar os grupos, mentes que a análise discriminante cuadrática pode curvarse, pode doblarse e adaptarse mellor ás particularidades. En principio, ten máis capacidade de discriminación. Ademais, as hipóteses non son tan estrictas, porque non necesitan nin normalidade nin matriz de covarianzas iguais. Problema, é difícil de interpretar, é difícil saber as variables cales influen máis na discriminación. De todas formas, é unha boa alternativa na análise discriminante lineal. Para rematar con este vídeo, vou comentar os distintos pasos que se levan a cabo para facer análise discriminante. Aí irei incluindo as cosas que comentei máis desordenadamente nas diapositivas anteriores. No inicio sempre definir os objetivos da investigación a realizar, o sea, decir que variables usamos, decidir se imos traballar con dúas mostras, adestramento e test, se imos usar validación cruzada, características teóricas que definirán como vai ser a nosa aplicación. Recordovos que a decisión entre validación cruzada e separación en submostras depende sobre todo do número de datos que teñamos. Se temos poucos, validación cruzada, senón podemos facer a separación. E o objetivo é de facer a validación final con datos independentes dos usados para a estimación e así evitar sesgos nos resultados. Unha vez decidido como imos facer, o primeiro é análise previa. Análise previa é análise descritiva de contrastes destinados a ver como diferencian as nosas variables entre grupos. Por exemplo, gráficamente, diagrama de caixa separado por grupos. Entón xa podemos ver se van apartando se son demasiado parecidos. Demasiado parecidos pode ser que esas variables non nos sirvan. Tamén se fai a variación de supostos. Con todo,
É moi pouco frecuente, por lo menos na miña experiencia, que os Michael variables que usamos verifiquen a normalidade. Co cal perdemos, por exemplo, a capacidade de dar unha probabilidade de pertencer a un grupo. Mentes que o que si sí podemos dar, o que nos queda reducido, é a capacidade de acerto, que aunque non sea óptima, sempre vai ser unha medida do que fagamos, resumindo a operación de supostos, ainda que o problema é que poucas veces se cumplen, cando se discriminante cos datos cos que se suelen traballar. Despois faz a estimación, temos os cálculos. Previa estimación sería selección de variables ou incluído dentro da propia estimación. E unha vez seleccionadas esas variables, a estimación. Despois, cada estimación feita hai que decidir cantas funcións discriminantes manexamos. Entonces eso vai vir dado pola capacidade de explicación das diferencias que teñan. Hai unha capacidade de o conxunto das funcións de distribución explica unha determinada cantidade de diferencia, unha proporción, pero cada unha delas vai ser responsable dunha parte desa explicación conseguida. Entonces, o tanto por cento de explicación conseguida ven dado pola traza da matriz, dunha matriz que aparece na saída de datos. Entonces eso nos di, pois, 90%, 70% o primeiro, é habitual, 20, 10, 5 o segundo. Entonces, valores moi pequenos, un 1%, un 2% non aportan nada. Un 5 é dudoso, dependerá das circunstancias a que se fai na nosa decisión. Pero, resumindo, a traza vai nos decir con cantas funcións discriminantes podemos quedarnos. Equivalente, eso é facer un pouco a ollo de forma descriptiva. O equivalente sería mirar a contrastar os autovalores con un test de Barrett, pero non imos entrar neso. Unha vez que nos quedamos coas funcións de discriminantes útiles, hai que interpretarlas, observando as medias por grupo, o sea, os centroides de cada función discriminante en cada grupo. Despois, tamén as correlacións entre as variables e os coeficientes canónicos. O conxunto desta información informaranos de cales son as variables útiles e como se interpreta a súa relación cas diferencias dos grupos. Finalmente, validación, bondade de axuste, proporción de diferencia explicada, coeficiente de correlación, coeficientes de correlación canónica e validación por contarse con éxitos, matriz de confusión e tasas de acerto.